Un ano máis, o Concello de Ribeira pon en marcha un amplo programa de actividades para conmemorar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. O acto institucional terá lugar o propio 25N na Praza do Concello, coa participación dos centros educativos e do tecido asociativo do municipio. E a actividade vai a consistir nun muro feito, un muro que llevamos a chamar o muro da igualdade, que son caixas con mensaxes de bo trato e de respeto, que estas caixas foron realizadas por todo o alumnado que vai a participar, coa finalidade que podan traballar en esta temática. Despois procederemos á lectura dun manifesto institucional e participativo, no cal temos convidadas tanto a corporación como a todas as entidades, e remataremos este acto coa plantación dun olivo na Plaza do Concello como símbolo e homenaxe ás persoas que foron vítimas de violencia de xénero no 2025. Nesa mesma xornada sairá á rúa a Ruleta do Benquerer, un posto no que a cidadanía poderá interactuar e aportar a súa propia visión sobre esta problemática. Dunha maneira interactiva e dinámica, pois que tamén poidan dar algunha pincelada do que conmemoramos ese día, do que se pretende e un pouco en esa clave de dinamización, pois que tamén poidan achegarse a un posto de pé de rúa, dirixíndonos así ao público en xeral. Moitas veces é complicado chegar ao conxunto da cidadanía se non faz cousas moi limitadas a destinatarias e a destinatarios concretos, entón aí abrímolo a todas as persoas que durante a xornada do 25, tanto pola mañán como pola tarde, poidan atoparnos no posto para interactuar e para xogar un pouco a nosa ruleta. Ademais das actividades conmemorativas, destacan os obradoiros e charlas nos centros de ensino. Haberá un coloquio sobre violencia sexual no CIP Coroso, obradoiros de sensibilización en secundaria e contacontos pola igualdade dirixidos ao alumnado de infantil, así como talleres sobre diversidade para primaria. O programa completase cun monólogo para público adulto xoves 27 no Centro Cultural Lustre Rivas e a campaña digital Disi o Bo Trato, onde os veciños poderán compartir fotografías nas redes sociais do Concello baixo este lema.